Tienes que conseguir que treme máis que aquel mellano que me estrei nun acto público na Pobra. Tengo que facervos unha confesión, dado que Rosana fixo un breve resumo da miña biografía política. Sempre me puxo moito máis nervoso falar nunha asamblea do BNG que falar no Senado, no Congreso, no Parlamento Galego. E témome despois desta presentación tan lagrimosa e tan emotiva que me pase o mesmo. Pero, en calquer caso, moitas grazas, boa tarde a todos e a todas. A Executiva Nacional pediume facer o discurso de benvida desta 16ª Asamblea Nacional e imagino que a razón é que son da Coruña. Xa vedes, eu que son de Ferrol. A ver se ao final resulta que é certo iso de que a Coruña é a cidade na que ninguén é forasteiro. Incluso os que son do Celta que xa é decir. Sabedes, pedironme que fixese a presentación a quen a prensa sempre se referiu como un político ferrolano, quizáis porque sucedín no Congreso a Francisco Rodríguez, se é que se pode suceder a Francisco Rodríguez e a prensa non cambiou de chip, ou quizás porque o traballo de investigación xornalística está en horas baixas e non repararon que foi na Coruña, a cidade na que botei raíces, a cidade na que vivo dende cativo. E como os cativos, cando algo me gosta, repito mil veces. Por iso se vou evocar unha frase que algún se meteredes escoitado nalgúna outra ocasión. Unha metáfora que escoitei en boca dun nacionalista vasco. Unha metáfora que me encantou. Dicía que o nacionalismo vasco era a fonte bella da que sempre brota auga nova. E esa metáfora creo que tamén é de aplicación ao nacionalismo galego. Somos unha fonte bella, pero desa fonte ten que brotar sempre auga nova para servir mellor o noso país. Brotou auga nova nesta cidade hai xa 100 anos, a auga nova das Irmandades da Fala. Brotou auga nova tamén nesta cidade hai 35 anos, cando en Riazor fundamos o BNG, no frontón de Riazor, non no estado de Riazor. E estou certo de que nesta cidade brotará de novo auga nova esta fin de semana para abrir un tempo novo no noso país. Estou totalmente. Porque o nacionalismo, amigos e amigas, o nacionalismo galego sempre soubo reaxir e reinventarse para que non deixase nunca de brotar auga nova da bella fonte. Mas é importante lembrar que o nacionalismo galego ten historia, porque é moi importante ter historia. O nacionalismo galego non é flor dun día, non é un experimento para sacar réditos, para sacar proveito dunha determinada conxuntura. Non é un invento de 4 iluminados ou de 4 oportunistas. O nacionalismo galego ten o aval de 100 anos de compromiso e de lealdade con o noso povo. E ten o que outros non ten, un proxecto de país. Porque somos o motor da historia do país. Sen o nacionalismo galego, o povo galego sería un povo sen historia. Sería, como dixo Celso Emilio, un povo que sofre longo unha historia contada noutra lingua. Por iso somos un proxecto histórico. Somos, como vos decía, o motor da historia do noso país. A Galiza de hoxe, é certo, non é a mesma que a Galiza de hai 100 anos, cando naceron as Irmandades da Fala. Nin a mesma que a Galiza de 1982, cando naceu o BNG. Temos que dar resposta aos problemas de hoxe. Pero onte, como hoxe, como povo, queremos ser os protagonistas da nosa historia. E por iso, como hai 100 anos, nos nomeámonos de hoxe e para sempre nacionalistas galegos, nacionalistas galegos.
Benvidos á cidade que en 1908 deu a cobillo os restos mortais de Curros Enríquez, despedido por unha multitude de persoas que ateigou as rúas da Coruña para darlle o último adeus. Benvidas á cidade que acolleu no seu seo durante 8 anos a Rosalía de Castro, a nosa grande poetisa nacional. Benvidos á cidade que tamén fixo súa, Manuel María. Benvidos á cidade na que naceu a Cova Celta, a Editorial Lar, a Academia Galega. Benvidas á cidade que lexiu concelleiro en 1920 a Luís Peña Novo, o primeiro concelleiro nacionalista na historia de Galicia. E benvidos á cidade de Domingos Merino, a quen quero rendir tributo, o primeiro alcalde nacionalista dunha cidade galega tras o remate da dictadura. Benvidos. En definitiva, benvidos e benvidas á cidade que foi o berce do nacionalismo galego, o berce das Irmandades da Fala, o berce do BNG e o berce do Tempo Novo que entre todas e todos hoxe comezamos a construir. Moitas grazas, adiante co BNG, adiante.